A todos e a todas. Vamos a dar conta logo, como cada venres, de todos os asuntos aprobados en Xunta de Goberno, tanto na orden do día ordinaria como nos asuntos por vía de urxencia, e logo póñome o voso dispor para contestar calquer pregunta sobre os mesmos ou outras cuestións de interese de ámbito da cidade, galego, estatal, internacional. Vou intentar acelerar un pouco todo o que é a dación de contas de Xunta de Goberno, porque entendo que non pode existir tanto interese nos asuntos da Xunta de Goberno no día de hoxe para non ter lugar onde colocar os papéis de Xunta de Goberno. E, polo tanto, vou intentar ir un pouco máis rápido do habitual. Se hai algunha cuestión sobre a cal querades facer algunha pregunta, os medios que cubrides ordinariamente a información local, pois ao rematar o resumo me facedes, eu respondo e profundizo un pouco máis na cuestión. As primeiras puntos da orde do día, como podedes ver, son todos concesión de licencias varias, tanto de vivendas unifamiliares, instalación de ascensores, reestructuración de cubertas, construcións de naves industriais, hasta a construción dunha piscina. Son todos os primeiros puntos da orde do día, hasta o punto número 13. O punto número 14 é unha denegación dunha solicitude de segregación dunha finca. O punto 15, 16 e 17 son correccións de erros sobre expedientes previos por cuestións formais que non afectan ao fondo dos acordos. O punto 18 é a adxudicación do contrato de actuación tanto de control arqueolóxico como de limpeza nos traballos a facer de desbroce de vegetación e consolidación no Castelo da Rocha en Santiago por unha cantidad da empresa Vic de 12.900 euros máis IVE. O 19 é unha solicitude á Delegación Provincial da Consellería de Educación derivado dun acordo plenario no último pleno para desafectar a antigua escola unitaria de San Marcos, que, como sabedes, é unha escola que está ocupada dende hai anos pola Asociación de Persoas Xordas, e no ánimo de regularizar a situación e ocupación do local por esa asociación que fai unha importante labor na cidade, pois, e en cumprimento do acordo plenario, solicítase a delegación a desafectación. Hai unha proposta tamén típica e avalada pola Xunta e ratificada por Xunta de Goberno de ampliación do horario de peche dos establecementos por mor das festas de Nadal para os días 16, 17, 23, 24, 30, 31 e 5 de xaneiro. Ampliación dunha hora a maiores. Hai tamén a adxudicación do contrato no punto 21 de uniformidade da Policía Local en varios lotes, agás o lote B que quedou descoberto, non se presentou ninguna empresa que eran de prendas para o auga, pois en varios lotes adxudicado a diferentes empresas polas cuantías que se non veñen no resumo e logo queredes preguntalas, teños aquí anotadas. Hai tamén unha proposta de pagar unha sanción imposta nun expediente sancionador que a Augas de Galicia lle puxo o Concello en abril do ano pasado, na anterior legislatura. É unha sanción menor, 2.500 euros por un verquido na zona de Arins, que foi recurrido, contrarrecurrido, e que a día de hoxe o que se fixo en Xunta de Goberno é tomar cuestión dunha multa imposta por Augas de Galicia por 2.500 euros e abonalas. Hai tamén a aprobación inicial da relación de postos de traballo do Concello, da RPT, que se aprobou no seu momento en mesa de negociación cas centrais sindicais e que neste primeiro tramo, como xa informamos diante dos medios, afecta a creación da asesoría xurídica do propio Concello, a reordenación do Departamentos de Centros Socioculturais e a un caso particular da Policía no que tiña que ver con un axente e con unha cuestión de especial adicación que estaba sin recoñecer. Hai tamén
a proposta da área de Economía e Facenda aprobando a oferta de emprego público do Concello que xa figuraba no cadro dos orzamentos do ano 2016, a cal se solicitou a autorización a Madrid que chegou e concedida en outubro deste ano e a cal pasou por mesa de negociación cos sindicatos e que, como sabedes, é unha oferta de emprego do Concello que contempla a cobertura de 17 postos de traballo no Concello por quenda libre e 29 postos de promoción interna. Hai unha corrección de erro na aprobación da oferta do ano pasado de emprego do Concello 2015, no que tiña que ver unha natureza dunha promoción interna. Denégase un recurso presentado polo Club Conxo de Tenis de Mesa contra a desestimación dunha solicitude de subvención por terse presentado fora de prazo. Denégase porque presentarase fora de prazo e non se pode atender. Faise tamén a conta xustificativa do que foi o convenio de colaboración entre o Concello e a Diputación Provincial da Coruña para financiar a Feria Internacional WOMES, que xa dimos conta noutras xuntas de goberno e que neste caso o que se entrega a conta xustificativa. Devolvese unha fianza incluída no POS 2013 dunha obra feita no Concello e ratifícase tamén por xunta de goberno unha resolución da alcaldía do 28 de novembro de 2016 do que era unha cláusula do convenio asinado entre o Concello e a Federación Galega de Fútbol. Vou intentar simplificar porque isto foi cuestión de comparecencia de prensa do Partido Popular esta semana e me interesa aclaralo. O Concello asinou un convenio coa Federación, polo cal a Federación de Fútbol Galega vai invertir preto, non teño aquí a cantidad exacta, de 800.000 euros no estadio de San Lázaro. Hubo un retraso de uns meses no que foi o inicio da contratación das obras que ten que facer o Concello porque o inmoble é titularidade municipal. O retraso tivo que ver cunha cláusula que aparecía no convenio e que entendía o pago dos fondos da Federación como un canon, o cal impedía xerar crédito para poder iniciar a contratación. O que se fai é correxir esa cuestión, eliminar o concepto de canon, introducir o concepto de transferencia de capital e con esta corrección do convenio, en teoría non deberá haber problemas para iniciar a contratación das obras ao longo deste mes. Ese foi o motivo do retraso e que aparece xustificado nos expedientes. E se dá conta tamén, dentro da orde do día ordinaria, dunha subvención pola Consellería de Política Social da Xunta por unha cantidad de 170.198 euros, que é un convenio de apoio na que a Xunta dá estes fondos adicado para inclusión social. Dentro das cuestións de urxencia que viñeron á Xunta de Goberno, hai os seguintes puntos que, se non me fallan, son 5. Hai a dación de contas dunha resolución de decreto de alcaldía de data 30 de novembro de 2016, onde levantei por decreto un reparo sobre as nóminas deste mes do Concello. Explico. E o cal provocou un retraso no que foi o abono das nóminas de 2-3 días. Na propia nómina incluíase, despois do informe xurídico da Diputación e do Consello Consultivo, o recoñecemento dunhas cantidades reclamadas polos antigos habilitados, tanto polo señor interventor na anterior legislatura como polo señor secretario, cantidades que en líquido son, nun caso, 5.630 euros e noutro caso son 1.294 euros, que lle eran recoñecidas por un informe da Asesoría Xurídica da Diputación e do Consello Consultivo. Incluíuse o pago desas cantidades. A interventora municipal, non estando de acordo co dictamen da Asesoría Xurídica da Diputación e do Consello Consultivo, reparou a nómina na súa totalidade e eu o que fixen foi levantar o reparo da nómina para que todos os traballadores poideran cobrar no Concello, evidentemente argumentando xurídicamente que non é unha decisión caprichosa, que ten que ver cun dictamen da Diputación da Coruña e tamén do Consello Consultivo. As cantidades son menores, pero por eso ven este punto por urxencia, porque ten que ser ratificado en Xunta de Goberno o levantamento do reparo.
Logo temos dúas propostas da área de Marta Lois, unha aceptación dunha subvención da Xunta de Galicia para actividades de información, orientación e búsqueda de emprego, tanto cunha cantidad de 21.000 euros, con 21.083 euros no 2016, con 1.916 euros no 2017, e unha aprobación do que foi a resolución dunha convocatoria que xa se informara aquí de premios de concurso de ideas e procesos colaborativos para o emprego, que se chama INDEA, e na que resultaron gañadoras co primeiro premio a iniciativa Root and Fish de Green Aquaculture e o segundo premio unha avaliación colaborativa do videoxogo como medio para a educación, formación profesional e convivencia social do grupo de investigación da Universidade de Estelae. Cada unha das dúas iniciativas otórgaselles unha cantidade de 10.000 euros. Hai outra proposta por vía de urxencia que ten que ver ca aprobación da suspensión temporal que xa se anunciara das obras de humanización da rúa de Montero Ríos para a época de Nadal. En principio, o que é o inicio da anulación está condicionado na parte resolutiva a que se deixen boas condicións o estado da obra actual. Sabedes que a idea é parar durante toda a tempada de Nadal até o día 10. Parece ser que para rematar con traballos de detalle pode ser que durante a ponte traballen 2 días e será mediante acta cando se inicia a paralización. Hoxe o que fixo a Xunta de Goberno foi aprobar a paralización de Nadal, deixando condicionado o inicio da paralización á propia acta. Parece ser que ten que haber uns traballos de acondicionamento de pavimentación para que poida quedar a obra con condicións de seguridade mínimas e que traballarán nos días 5 e 7. E o último punto das relacións de urxencia de Xunta de Goberno foi a proposta de alcaldía, co cal se queredes tamén podemos comenzar por aí, que supoño que sea parte do interese, facéndome cargo da solicitude que fixo no día de onte Jorge Duarte respecto á cuestión das súas competencias no que ten que ver ca potestade sancionadora, así como na concesión de licencias do Departamento da Área de Espazos Cidadáns, e o que se acordou na Xunta de Goberno do día de hoxe foi delegar estas competencias no concelleiro Xan Duro Fernández e retirarlle esas competencias ao concelleiro Jorge Duarte. Básicamente, como sei que parte da rolda de prensa vai a transcurrir sobre esta cuestión, enténdese como lógica a petición de Jorge, responsable, porque evidentemente o Departamento ten que seguir traballando con absoluta normalidade e fora do foco de calquer debate público ou polémica. Entendemos, e eu entendo persoalmente, que a persoa indicada por estar relacionada, sobre todo, con toda a área de política sancionadora no inicio dos trámites, en moitos casos, o concelleiro Xan Duro, e temporalmente, até que se resolva a cuestión de Jorge Duarte, pois as competencias delegadas destas dúas partes quedarán derivadas ao concelleiro Xan Duro. E estas son as cuestións que hoxe tratamos en Xunta de Goberno. Así que, como cada venres, e disculpades se foi moi acelerado, se queredes algunha cuestión en concreto sobre outras cuestións preguntarmas, se non, empezamos xa co que vos reúne hoxe aquí. Teño un aquel con John Wayne, de verdade. Pero cada día me vexo máis unha película de vaqueiros. Decídeme. Esta depurada de competencias supón asumir parte da responsabilidade de Duarte, quedar nun termo medio entre unha dimisión que se solicita dende a oposición. Bueno, como todos vos sabedes, as competencias do concelleiro Jorge Duarte son moito máis amplas, non? É dicir, a retirada das competencias, en este caso de licencias e de política sancionadora, parte do propio Jorge Duarte, despois de que no día de onte recibira a notificación para declarar como investigado nas diligencias previas abertas por Fiscalía, non? No día de onte tivemos unha xuntanza de grupo de goberno na que nos pareceu por unanimidade razonable esa petición de cara a dotar de normalidade o funcionamento dunha parte desa área e en concreto dese departamento. Eu,
un pouco por adiantarme a preguntas ou intentar ordenar e logo, se queredes, me poño a disposición de calquer pregunta ou calquer cuestións que vos querades plantexar. Eu creo que Jorge, en este caso Jorge Duarte, ten dado durante estes meses todo tipo de explicacións, tanto no proceso previo paralelo aberto, o xuicio previo paralelo aberto que se deu ca apertura das dilixencias como dende o día de onte. E en ese sentido, fixe un exercicio absoluto de transparencia. Onte acordouse que o primeiro que tiñamos que facer é que el comparecera no momento en que recibe a notificación, e eu creo que dende ese punto de vista a praxe que se aplicou foi absolutamente exemplar, non? É dicir, ten comparecido en varias ocasións diante vosa, ten dado todo tipo de explicacións, compareceu no día de onte, pero que a maiores compareceu tamén a petición propia no propio pleno do Concello, compareceu e rendiu contas na propia Asamblea Cidadán de Compostela Aberta no seu momento e bueno, creemos que ningunha das cuestións que o propio Concelleiro ten expresado diante dos medios de comunicación, diante da Asamblea de Compostela Aberta ou diante da propia corporación ten variado no que son as tramitacións dunhas dilixencias previas. O propio Jorge Duarte solicitou por escrito, e aquí se ten dado información, poder comparecer diante das dilixencias previas abertas pola Fiscalía. Por que? Bueno, porque se entendía que había un xuicio paralelo, entendíase que se estaban a vercar determinado tipo de aseveracións que non se axustaban á realidade e o propio concelleiro quería comparecer para dar a súa opinión e para poder clarexar calquer tipo de dúbida que houbera nesas dilixencias previas. Por lo tanto, en ese sentido, tamén por escrito, el solicitou comparecer, como así recibiu onte a notificación para comparecer, e incluso vai a solicitar que se pode adiantar a comparecencia, pois que se faga, porque evidentemente, canto antes se clarexen estas dilixencias e se tome unha decisión ao respecto das mesmas, pois mellor para todos e todas. E, polo tanto, bueno, no día de onte tivemos unha xuntanza do grupo de goberno onde, por unanimidade, ratificámonos todos e todas na confianza do bo facer de Jorge Duarte e do concelleiro. Adoptamos a decisión da retirada das competencias en este departamento da súa gran área a petición del, e buscamos un sustituto que nos parecía coherente co que é a tramitación dos expedientes, porque moitos expedientes sancionadores comenzan no Departamento de Xan, que, como sabedes, está vencellado o espazo de convivencia e seguridade cidadá e é o responsable da propia policía local. E, polo tanto, bueno, eso é o que temos que decir ao respecto. É dicir, preguntábanlo a Jorge no día de onte. Eu creo que nos podemos asumir que en este ano e medio dende que comenzamos pode ser que perdéramos a inocencia. Pero o que nunca perdimos é a honestidade. A honestidade é o noso maior capital, é o noso maior valor. De feito, se cotizara en Bolsa de Valores, diría que a forza fundamental dun grupo de goberno cohesionado e terriblemente honesto. Polo tanto, máis alá de xuicios paralelos, de cuestións que teño lido no día de hoxe e de cuestións que eu incluso agardo que no seu momento teñan a mesma dimensión se o que é un procedimento de diligencias previas queda arquivado. Non estamos a falar dun caso onde ninguén roube, non estamos a falar de ningún caso onde ninguén empregue de maneira regular fondos públicos, non estamos a falar de ningún caso onde se adxudiquen contratos cuestionados que logo podan ser anulados pola xustiza. Estamos a falar dun procedimento administrativo que, ao meu entender, en ningún momento se tería que ter xudicializado. Descoñecemos onde está, e xa o teño dito en todo momento, o inicio desas dilixencias previas. A día de hoxe descoñecemos incluso a denuncia. Pero, evidentemente, vemos unha distorsión elevada sobre o que é este procedimento de dilixencias previas e a realidade ca que convivimos na cidade. Todos os expedientes foron tramitados.
Temos unha mesa de diálogo constituída co sector da hostelería, precisamente non porque existira un trato de favor co hostelería, sino porque o número de sancións destes últimos meses non tiña comparación con sancións previas. Incluso as medidas cautelares extraordinarias non eran comparables a anos anteriores, tanto pola cuantía como polas ordes de peche que se teñen tramitado. Polo tanto, creemos que non hai ningunha novedade ao respecto. Estamos absolutamente confiados no que é a posición e non vou facer que tivo Jorge Duarte. Creo que, como actuou Jorge Duarte, teríamos actuado calquera de nós, e xa non só digo do grupo de goberno, eu creo que unha persoa que recibe expedientes de peches de locais con multas que chegan a cuantías de 100.000 euros, ten que buscar en todo caso sempre seguridade xurídica, ten que aplicar o sentido común e o coñecemento, e ten que ter todo o dereito do mundo a poder tramitar expedientes que conlevan impacto económico sobre partes da cidade e peches, eu creo que con toda a normalidade. Os expedientes teñense tramitado, en algún caso teñense detectado erros que foron corrixidos, ao buscar esa seguridade xurídica, e, bueno, de todo se coñecido, que os locais estiveron pechados, que en moito caso puideron volver a abrir despois das ordes de peche, co cal non se daba a razón a medida cautelar, porque se cumplían cas condicións, e que creemos que ese principio de sentido común o aplicou Jorge e o aplicaría calquera de nós no grupo de goberno, e incluso, seguramente, ainda que o digan ca boca pequena, calquera home ou muller que hai na corporación nos grupos da oposición. E, polo tanto, bueno, pois, evidentemente, eu non entro a valorar o xuicio paralelo, non entro a valorar que se diga que o caso de Jorge Duarte é un caso de corrupción, porque me molesta profundamente. Eu sei o que é a corrupción, non porque a teña que buscar nun dicionario, senón porque evidentemente sei o que é a corrupción. Levamos combatindo a corrupción dende anos, e convertir un procedimento administrativo ou intentar simular un procedimento administrativo nun caso de corrupción a mí me parece que non é apropiado, e o digo con toda sinceridade. Evidentemente a legitimidade de cada quen para proxectalo, e evidentemente deste proceso se sacarán logo conclusións. Eu o único que pido, e o digo a día de hoxe, é que deste proceso teña o mesmo espazo e a mesma expectación si é arquivado. Só pido iso. Ou si o caso de Jorge Duarte, ao final, pois se deriva que non houve ningún tipo de responsabilidade, como nós temos o convencemento de que así foi. Só espero eso. Porque, evidentemente, decía antes que perdimos a inocencia. Bueno, levamos aquí 1 ano e medio. As condicións e o hábitat sobre o que traballamos políticamente nesta administración é de todo menos normal. O facemos igualmente con cohesión e con ilusión, incluso confiando na xustiza, neste caso, nas diligencias previas. Eu creo na separación de poderes, quero creer na separación de poderes. Non quero que o tempo me quite a razón nesa creencia, non? É dicir, e, polo tanto, bueno, o digo así de claro. Sí que me gustaría saber de onde parte a denuncia, e sí que me gustaría, bueno, pues coñecer como se pode artellar un xuicio paralelo previo en un proceso que son diligencias previas e que forman parte dun procedimento administrativo. E remato, porque estou facendo terapia de grupo con vos e seguro que queredes facer moitas preguntas. Outro día, no pleno, levamos expedientes de modificación de crédito por centos de miles de euros para pagar sentencias xudiciais. Moitos deles están derivados a Fiscalía. Moitos deles están derivados a Fiscalía. A cuantía que vai ter que pagar este Concello de sentencias xudiciais neste ano 2016 vai superar os 3 millóns de euros. O mesmo montante co Departamento de Educación. O 3,5% do orzamento ordinario do Concello. Eu, evidentemente, non sei cal é a importancia, e nin quero parafrasear ao personaxe de Marlon Brando en Apocalipsis Now, non? Pero aquí dá a sensación, moitas veces, de que aniquilar aldeas sale gratis e colocar un foc en un informe te pode provocar algún tipo de problema, non? E me gustaría contextualizar todo isto, porque o noso hábitat non é normal, e non vai a ser que co paso do tempo incluso acabemos todos como Snowden, non? Tendo que rendir contas por
declaración ou revelación de segredos, xa utilizando o humor ou a retranca, que sabedes que utilizo moito. Por lo tanto, isto é todo o que teño que decir, señorías. E ao vosso dispor me poño para todo o que querades preguntar. O positivo coincide en criticar a interpretación que fan do propio Código Ético de Compostela Aberta por resulto de que é un delito de prevaricación, un delito que aparece nese Código Ético como motivo para dimitir no caso de que haxa un beneficio a terceiros, aunque non sea lucro. Mira, a interpretación do Código de Compostela Aberta non a fai nin o alcalde, non a fai nin o grupo de goberno. A interpretación do Código de Compostela Aberta fai a Asamblea de Compostela Aberta. É dicir, o conxunto da Asamblea de Compostela Aberta, que exixe ao cargo público rendir contas como Jorge Duarte rendiu e que exixe interpretar ese código ético como a propia Asamblea interpretou no seu momento cunha alta participación. E eu ese día nesa Asamblea non estaba. Polo tanto, a mí me parece moi ben que calquera practique o deporte que quera practicar, pero resultame sorprendente que a preocupación do señor Brunete e de outros cargos da corporación sexa interpretar o Código Ético de Compostela Aberta, porque iso correspondelle a Compostela Aberta. A prevaricación é adoptar unha decisión a sabendas de que é injusta. A prevaricación por omisión xa non adoptas nin a decisión, é non adoptar a decisión. En este caso, incluso se teñen adoptado ao final todas as decisións, teñense tramitado todos os expedientes. Non estamos a falar de corrupción, non estamos a falar de cohecho, non estamos a falar de beneficiar económicamente a terceiros, porque todos os expedientes foron tramitados, estamos a falar de buscar seguridade xurídica, estamos a falar de introducir o sentido común na tramitación da política sancionadora do Concello, como se está facendo ahora na mesa de diálogo con hostelería. E a mí me resulta sorprendente que a interpretación do Código Ético de Compostela Aberta faga o señor Brunete, que non ten nin código no Partido Popular nin ética, non? Pero, é unha cuestión curiosa e peculiar. Máis preguntas? Rubencela, un dos socios preferentes de Compostela Aberta, dixo que se estivera no lugar de Duarte teria dimitido. Pero non está. Iso é casi un osímoro, non? Son dous... Se estivera, non estás. Non se lles pasou pola cabeza en ningún momento a posibilidade de dimisión? Non, a posición, como decía antes, do grupo de goberno é unánime, do conxunto do grupo de goberno. Non cambiou nada respecto á dación de contas e as explicacións de Jorge estes meses. O propio Jorge pediu a comparecencia. E eu non quero empregar nesta rolda de prensa a cuestión do ti máis, porque eu creo que hai que estar ao marxen do ti máis. Pero eu recomendaríalle ao señor Rubencela que tire de meroteca nesta casa respecto a cuestións previas que afectaron a gobernos bipartitos e cal foi a posición do BNG nesas posicións. Ao mellor, Rubencela di que se naquel entón el fora portado do Bloque, tería feito que non fixo o Bloque naquel entón, pero entón eso xa sería un pinchacarneiro triple. Entendo que está molesto. Non. Eu entendo todo. Outra cousa é que o comparta. É dicir, eu entendo todo. Todo o espazo que habitamos este último ano o entendo, o asumo e sei no campo no que xogo. E en ese sentido, é certo que nun espazo tan polarizado neste último ano e medio, os matices desaparecen e tes que elexir de que lado queres estar. E eu estou cos meus e cas miñas, e como o grupo de goberno, do cal me sinto moi orgulloso. E, polo tanto, aquí estamos, nesa vontade. E entendemos a posición de cada quen, de comodidade, de incomodidade. Eu asumo a legitimidade das posicións expresadas polo conxunto da corporación. Preocúpame, evidentemente, máis o que poda pensar os veciños e veciñas de Santiago, pero aí eu creo que teño a miña propia opinión sobre o que se pensa deste caso, sobre o que se pensa. Pois eu creo que o que a cidadanía pensou, polo menos maioritariamente, é que a política sancionadora do Concello estes últimos meses foi moi elevada, como así foi, que as medidas extraordinarias que se adoptaron cautelarmente tiñan que ter sido extraordinarias e non ordinarias en moitos casos, e que un cargo político non está únicamente para asinar o primer papel que lle poñan na mesa, senón que está para respetar o procedimento administrativo, pero para buscar seguridade xurídica, cando das súas decisións e da súa firma dependen a vida de moitas familias e de moitos negocios na cidade.
E, polo tanto, a maiores, cando en ningún momento prescribiu ningunha sanción tramitada, en ningún momento se deixou de tramitar as sancións, e, en algúns casos, a hora de revisar e buscar seguridade xurídica en moitas tramitacións, se descubriu que había incorrecciones na tramitación dos expedientes, con cuestións demostrables que se lle atribuían a determinados locais. Evidentemente non me toca a min decir iso. Estamos nun proceso de diligencias previas, ainda que parece que estemos no xuicio final, e evidentemente a min non se me oculta que todo isto é terriblemente desagradable para o propio Jorge Duarte no campo persoal, e eu apoio e agradezo o seu compromiso, como para o día a día do Concello, non? Pero a nós o que nos toca é manter a normalidade no Concello e a confianza absoluta en Jorge Duarte, porque é unánime do conxunto do equipo de goberno. Sí, sí que houbo, sí que houbo. É que Jorge... Jorge, no, previamente, pero Jorge Duarte volverá a comparecer. Volverá a comparecer. O que pasa é que as condicións do debate non variaron. É dicir, estivemos falando exactamente do mesmo, polo cal se lle notifica para declarar. É dicir, son as mesmas condicións. É dicir, non hai ningunha novidade na notificación, nin no auto das dilixencias previas, nin ningún caso a maiores do cal non tivera informado, como informou no pleno, como se informou a todos e a todas vos, non? E a posición, e eu non estaba naquela asamblea, foi de moita participación e unánime. Non me estou inventando nada a ese nivel, eu creo que é moi contrastable pola xente que ali podía estar. O propio Código Ético obliga a rendir contas cada certo tempo. Eu rindo contas na Asamblea de Accións de Goberno, María Rozas, Jorge Duarte, e en este caso se volverá a rendir contas. Faise ordinariamente, faise en cada asamblea que temos mensualmente, con moita participación, por certo, e nos parece unha maneira de actuar en ese sentido pois transparente, non? Non, dixen que creía na separación de poderes. A mí me gustaría saber quen inicia o proceso, sí. Gustaríame saber quen o inicia. Gustaríame sabelo. Estamos en diligencias previas. Pero, bueno, gustaríame saber quen inicia as diligencias previas a raíz de que se inician unha denuncia anónima. Gustaríame sabelo, sí. Simplemente gustaríame sabelo. E eu creo na separación de poderes, e creo no traballo da xudicatura. O defendín sempre. Ademais, creo que non hai Estado se non hai separación de poderes. E quero pensar que hai separación de poderes. E quero pensar que vou seguir creendo na separación de poderes no paso do tempo. Aínda que poda non entender ou non compartir determinadas cuestións. Chamou a atención de que vostede mesmo non comparecese para apoiar a Duarte, non se un análisis profundo da situación, que o propio Duarte comparecese só. Vamos a ver, nos onte tomamos unha decisión, que creo que foi unha decisión lexítima e falada entre todos. Entendíamos que os primeiros que vos tiñades que enterar polo propio concelleiro erades vos, erades todos e todas vos, que en ese sentido había que facer un exercicio de transparencia absoluto, e que tiñamos que utilizar a tarde para estudiar o auto, facer a reunión de grupo e debatilo dentro do grupo de goberno, e que, aproveitando a comparecencia miña o venres, eu podería comparecer e rendir contas como estou rendindo. Foi o que acordamos. Calquera outra interpretación que se poda facer é tamén lexítima, pero non é real. E eu digo con toda sinceridade. É dicir, nos parecía que quen tiña que comparecer onte era Jorge, como fixo, quen tiña que rendir contas era él, e que me tocaba a min hoxe, despois de estudiar o auto e de facer a xuntanza do grupo de goberno, comparecer diante de vos. Eso foi así de sinxelo. Entrar onte a facer unha avaliación rápida, sin terme leído o auto, sin ter informado do básico, entendíamos que non aportaba nada ao proceso, e nos o que queremos é ser claros e non andar embarullando, polo menos no que é a posición do grupo de goberno, que é unánime. Vamos a ver, eu creo que levamos un ano e medio no que hai moita xente interesada en empañar a imaxe das mareas. Eu creo que o que representa a Unidade Popular as Mareas é unha ameaza política e tamén para determinados sectores económicos, e creo que hai un interese
en que as políticas que defenden as mareas, bueno, pois non sigan avanzando. Hasta eso tamén o entendo. Non sabemos que xogamos nun campo en desigualdade de opinión, en desigualdade de condicións. Sabemos que o foco non é o mesmo para todos e para todas, pero nós tamén nos exiximos máis, neste caso. De todas maneiras, xa digo, nun hábitat tan complicado, eu creo que cada día os matices son menores. E en ese sentido, hai que elexir de que lado quere estar. E eu o teño claro. O grupo e eu creemos que Jorge actuou ben? Sí. O creemos sinceramente? Sí. Se nos ten dado todo tipo de explicacións? Sí. Creemos que todos poderíamos ter feito o mesmo que el fixo no seu momento? Sí. Bueno, pois entonces hai que ser coherentes e agardar que as dirixencias previas fagan o seu traballo. El pediu comparecer diante da Fiscalía, presentou un escrito para pedir comparecer. O chaman para comparecer, evidentemente como investigado, porque necesita defensa. É el sobre quen se puxo o foco. Pois sí. Bueno, pois que faga xustiza o seu traballo. E nós políticamente creemos que non hai que asumir responsabilidades políticas e reiteramos a confianza e ratificamos a confianza que mantemos nel. Nada máis. Preguntádeme hoxe, Non vale estar preguntando de día se non hai novidades. Estou disposto a contalo todo. Non, é que compareceu o venres e non comparece o sábado, pero que non hai novidades. Vou pensar o mesmo. Compareceu o sábado, pero non compareceu o domingo. Vou pensar o mesmo. Aproveitade. Calquer pregunta, incluso se a queredes deixar na neveira para días sucesivos. Calquer cuestión que vos querades anticipar. Eu contesto hoxe xa, vale? Bueno, pasade unha boa fin. E disfrutade da Ponte os que cuidades. Nos estaremos por aquí nos días, non?